esta polémica, porque claro, hai unha paradoxa bastante importante nas cidades. Estamos acostumados a convivir cada vez máis con todo tipo de ruidos, sen embargo, pois ímonos ao rural e exiximos case silencio absoluto, ata o punto de que o canto dun galo pode convertirse nun serio motivo de disputa. Ninguén se sorprende polo ruido habitual das cidades, as sirenas dos servizos de emerxencia, as obras nas rúas ou o tráfico constante. Son sons cos que hai que convivir. Sen embargo, cando os residentes destas cidades viaxan ao campo, moitas veces exixen que non haxa ningún tipo de disturbio. En Galicia, foron varios os casos de persoas que se queixaron de sons propios do rural. Un exemplo disto aconteceu en Cedeira hai apenas uns meses, onde o propietario dunha casa rural recibiu queixas porque as campás da igrexa espertaban os visitantes. E aínda que en San Ramón de Montoxo as campás non soan pola noite, algúns turistas aseguraron que interrompían o seu descanso ao mediodía, o que non lles permitía botar a sesta tranquilamente. Outro caso chegou desde San Amaro, en Ourense. Unha parella de cataláns reservaron 3 noites de turismo rural, pero fíxoselles moito. Trala a primeira noite, marcharon de alí. Explicaronlle ao propietario que estaba todo en perfectas condicións e que estaban encantados co lugar, pero que lamentablemente non se podían quedar porque había un galo preto e como tiñan o sono lixeiro, non puideron dormir en toda a noite. Algo semellante ocorreu en Arteixo, no barrio de Baiuca. Un veciño molesto polo canto de 3 galos deixou unha queixa anónima na porta da vivenda. O propietario dos animais viuse na obriga de sacrificar os 2 galos máis grandes. O outro conseguiu indulto ata o día de hoxe. Bueno, pois que alegría dá ver o galo que conseguiu o indulto do que estábamos falando nese vídeo. É ese fermosa, verdade? Que están vendo na imaxes, chámase Cantor, a verdade que o nome, claro, nestas circunstancias, pois en fin, o feito é que, Alba, os seus compañeiros, pois tiveron que ser sacrificados por León, o seu dono, debido a toda esa catarata de queixas anónimas, bullying veciñal, que comezou a recibir, non? Sí, compañeira, porque pois bueno, os cantos matutinos, esa alarma dos galos pola mañá, pois sei que molestaban os veciños de León, que o teño aquí o meu carón. Tivo que sacrificar a outros 2 galos. Cantor tivo máis sorte. León, bos días. Buenos días. Que foi o que pasou cos cantos dos galos? Pues no, al final no pasó nada, que nos eliminamos a 2, pero quedó el más importante, que es el más grande y que es el amigo querido de mi nieta. Molestaba os veciños, tanto que dicíamos que tiveches que sacrificar a 2. Imos mostrar a Cantor, porque sei que é o giño dereito da túa neta e por eso non o sacrificamos, non? Así es. Espera, imos collelo. A ver, espera, un segundiño. Es más, aquí está. Ui, a ver se non nos dá na cara. Dicía eu que non o sacrificaches porque a túa neta de 9 aniños indultouno, non? Efectivamente, es el ojito de ella, siempre estuvo ya con él y sigue teniéndolo, y es un animal, para ella es un animal completamente de compañía. Es, bueno, cuando viene le va a dar de comer, le va a dar a recoger los huevos de sus gallinas y bueno, ahí está. León, o problema era que Cantor pois cantaba moi alto, non? Creo que che deixaron unha nota anónima na túa porta da casa. Así es, no tuvieron la delicadeza de timbrar, perdón, de timbrar y decir, oye, mira, que vamos a ver qué hacemos con el gallo, ¿no? Sino que lo dejaron ahí. Yo pregunté a varios vecinos y no me... Como reaccionaches ti cando atopaches a nota? Pues en un principio, ya te digo, fui a buscar a los vecinos a ver a cuál de ellos les molestaba. Estamos tendo aquí, temos un canciño que se sumou á entrevista. Dicíache que como reaccionaches ti cando encontraches a nota? Eso, fui a preguntar a los vecinos a ver a quién molestaba. No encontré a nadie que les molestara. Y bueno... Ofreceronche outro día, compañeiros, chegaron a ofrecerlle ata 500 euros por él. Non sei como te tomaches ti eso. Yo en un principio pienso que me lo ofrecieron simplemente para tantearme, porque se me hace muy raro que tanto dinero por un pollo que no...
pero verdaderamente hay testigos de que me los ofrecieron y que no los acepté, claro, porque cuesta que me echan a mí de casa. Cantor non ten precio, non estás disposto a vendelo nin por nada do mundo. Por nada, eso está muy claro, ni venderlo, ni sacrificarlo, ni nada de nada. El día que le toque y punto. Es un mimado de casa. É un mimado da casa e que aparte estamos en Galicia, estamos, bueno, pois hai que reivindicar non o noso. Non sei se 500 non, pero non sei se algo máis o poñerías a precio. No, ni nada, non hai por lo forma. que sea. Mira, posiblemente si no fuera lo que es, ya no 500, ni 50, si Cuerra lo había dado por menos, siendo un gallo normal, ¿no? Pero es que ya te digo, es desde que tenía minutos, por no decir segundos, fue el juguete de la nena. Pois non nos extraña, compañeiros, porque ben fermosiño que é, xa vedes que case non molesta para nada, así que, bueno, pois aquí quedamos con Cantor e con León, que non ten precio este galo, quédase en Arteixo e quédase aquí na casa de León. Claro, chama a atención que chamase Cantor, é moi caladiño, polo menos nesta conexión, e digo eu, María, a presión que tivo que ter León co cariño que lle ten a ese animal para sacrificar os outros dous, non? Sí, a verdade que tuvo que pasar moi mal. O galo vese moi cariñoso porque hai galos moi malos, que nós temos tido galos que son, bueno, que te atacaban que tiñas que escapar correndo. Este está moi mansiño. Eu digo a xente que non queira ruidos, que vai a vivir á cidade, porque o canto dun galo, cando a galiña pon un ovo a mediodía, esos son parte da maxia de vivir na Galicia. O galo non canta todos os días, canta pola mañá. E pola tarde tamén, Pola tarde tamén. Sí. Marca as horas. O mellor é algún galo que salta ao convenio e canta fora de horas, que pode pasar, que eu coñezo casos de galos que cantan cando non lle toca e madrugas máis do que se debería. A Pepe o cachondeo, pero a seriedade é importante tamén. Hai unha lei que está en vigor, o veño de demostrarte, hai unha lei que está en vigor e ti non podes sacrificar un animal así como así. Claro. Bueno, é que o tema do sacrificio... Non podes vender un animal así como así tampouco. Sí, pero que aparte, co tampouco. cariño que el lle ten aos seus animais, aparte de que este cantor especialmente, porque a súa neta lle gustaba máis, pero non sei, o sea, que pode levar a uns veciños a comezar a porlle anónimos, timbrarlle o... Porque a xente é moi cobarde, a xente non dá a cara e por atrás di todo. Dá a cara, di, mira, que deitome moi tarde e non durmo, que podemos facer? Podemos chegar a un acordo, pero isto de deixar notas ao pobre home... A ver, hai que diferenciar o tema dos galos si están no rural, si están nun piso. Pero nun piso nadie ten un galo. Bueno, por eso digo, nun contexto rural e todo eso, o tema dos galos. A xente tamén ten que entender que se vai ao rural, o rural ten unha serie de características que danlle encanto, é dicir, xa non é que cante un galo, é que entre os galos cantan entre eles e contéstanse, e alguén que é unha forma tamén de apreciar, dices, carai, pero a natureza, mira, é sabia, non? E tal, e como, que estarán dicindo, non, os galos? É como que non haxa... O cantor ao mellor agora non canta porque lle quitaron os compinches. Claro, ao mellor tiñan un trío e cantaban e xa facían cada un unha voz. Había un pouco, pero falando un pouco en serio, hoxe que non está Luís Alamancos, póñome un pouco no seu sitio, habería que facer unha peritaxe do anónimo e despois, seguramente a persoa que ofreceu 500 euros polo galo, algún interese tería en que non houbera galo na zona. Pareceme a mí, que di León que non ten ningunha pista de quen pode ser, que pode estar interesado, pero non sei. Por aquí o que podemos dar fe, aí estamos vendo imaxe en directo de Cantor, durante a toda a conexión. Non cantou nada. Non molesta nada, tranquiliño, non sabemos se está triste. Está apagado fora de cobertura. Está claro que Cantor sabía que iba a salir na televisión e dixo, eu non canto, teño que guardar as formas. Efectivamente, que non quero que aquí a León teña represalias despois da conexión. Bueno, pois un biquiño aí para León, aí en Arteixo.